Que tal, como están? Benvidos. O alcalde e o concelleiro de Espazos Cidadáns voltaron onte a Santiago satisfeitos co acordo ao que chegaron na reunión mantida en Madrid con Fomento, Adif e a Xunta para a estación intermodal. O convenio asinaríase nuns 15 días e o goberno local cree que se trata dun proxecto que responde perfectamente ás necesidades da cidade. Nunha primeira fase agárdase que se poida licitar á vez a estación de autobuses que se construirá a carón da terminal de tren e tamén a pasarela peonil que ademais vai servir de unión entre o Hórreo e a Pontepedriña. Satisfacción no goberno local tras a reunión mantida onte en Madrid con Fomento, Adif e a Xunta, a derradeira antes de asinar nuns 15 días o convenio para a estación intermodal. A pesar das críticas da oposición polo proxecto, o concelleiro de Espazos Cidadáns mostraba a súa ledicia por ter acadada despois de duras negociacións, dixo, a mellor estación para Santiago. Desde o Concello, a nosa posición neste momento é de optimismo e, sobre todo, de agradecemento ao resto das administracións por poder permitir traballar durante estes meses e poder acadar a estación intermodal que entendemos que esta cidade necesita. Como xa informamos en reunións anteriores, un obxectivo para esta cidade irrenunciable é, aparte de resolver os problemas de intermodalidade cunha estación de ferrocarril e unha estación de autobuses ubicadas xunto a ela e interconectadas as dúas, era resolver a conexión peonil entre o centro da cidade e os barrios de sur. É que a intermodal non se trata só dunha gran estación que unas terminais de tren e autobuses. Tamén se pretende que este núcleo poida conectar o centro da cidade dende o Hórreo coa zona da Pontepedriña e das Brañas de Sar, un obxectivo que se conseguirá cunha pasarela peonil de 12 metros de ancho, con ascensor. Jorge Duarte sinalou que a intención é que esta plataforma elevada e a estación de autobuses se liciten á vez e poidan estar finalizadas no 2019. Iso sí, aínda quedan por atar algúns cabos en canto ao enlace deste novo edificio co vial Clara Campoamor, xa que a rotonda prevista inicialmente non convence ao goberno local. A intención é que Brañas este unido á cidade. Se agora potenciamos e facemos unha vía de alta capacidade, unha vía de alta velocidade aquí, realmente estaríamos volvendo a xenerar unha barreira. O que nós ahora mesmo estamos falando que a Dirección Xeral de Mobilidade é como mellorar este entronque de tal forma que esta sexa unha vía máis urbana, que aquí a conexión teña realmente maior permeabilidade. Nesta primeira fase, o Concello aportará 750.000 euros, o 30% do custo da plataforma peonil. Pola súa parte, tamén se fai cargo dos terreos que Adif non cede de balde para poñelos a disposición da Xunta. A segunda fase do proxecto, que abarcaría unha nova estación de ferrocarril, acorde coa chegada do AVE, está supeditada a acadar os 3,5 millóns de viaxeiros, algo que o edil Jorge Duarte ve factible. Na actualidade, o Eixe Atlántico, según datos do Ministerio de Fomento, está en 3.200.000, dos cales 2.800 aproximadamente pasan por Santiago. Temos unha frecuencia na actualidade, unhas conexións con Madrid que se incrementaron moito nestes últimos meses, ao pasar de 3 a 6 frecuencias diarias e están en crecemento. Espérase que cando teñamos no 2019, cando teñamos un percorrido sobre as 3 horas, que poda absorber prácticamente cerca de 500.000 pasaxeiros que actualmente van a Madrid en avión que podan desplazarse hacia aquí. Co cal estamos falando nun horizonte de aproximadamente 5 anos, poderíamos estar acercándonos a esa cifra. O complexo contará cun aparcadoiro cunha capacidade de 700 prazas, tamén para coches de alugueiro, con posibilidade de ampliálo a 1.000. O concelleiro tamén aclarou que no proxecto contémplase conservar o antigo edificio da estación do tren. En canto ao contorno, deixaránse uns 3.000 metros cadrados de aproveitamento urbanístico polos 53.000 metros cadrados edificables e para uso comercial do proxecto elaborado no seu momento polo Estudo de Arquitectura Herreros, tras un concurso de ideas convocado polo goberno do PSOE.
O que non está nada contento con ese acordo sobre a intermodal é o voceiro do PSOE, un fiel defensor dese proxecto de Herreros. Paco Reyes di non entender como o goberno local pode falar de que Santiago vai ter a estación que merece. Para o PSOE, as condicións negociadas polo goberno de Martiño Noriega con Fomento, Adif e a Xunta para a futura estación intermodal é unha nova decepción. Para Paco Reyes cúmprense os peores presaxios e, segundo explicou, Compostela Aberta deixou a un lado o proxecto de Herreros que defendía durante a súa campaña electoral para conseguir, dixo, un convenio que non é nada satisfactorio. Unha mágoa é que eles pensen que Santiago de Compostela soamente se merece o que Fomento e Adif que ofrecen esta cidade. Iso é unha mostra máis de que Compostela Aberta non sinte esta cidade. E o alcalde, o señor Noriega, non sinte esta cidade. Como se pode permitir decir que o que merece Santiago de Compostela non é o que todos estades a ver, senón que é simplemente unha pasarela de 12 metros, un ascensor e unhas escaleras? Neste sentido, o edil de Espazos Cidadáns defende que lle gustaba o proxecto de Herreros, pero que Santiago non podía deixar 53.000 metros cadrados para uso comercial e construción de vivendas. E eu, co proxecto de Juan Herreros, tal e como dicen, me parece un bon proxecto. O que non me parecía nada bon era como vendíamos a cidade a Adif, como lle regalábamos 53.000 metros cuadrados de aproveitamento. Claro que podíamos facer un proxecto moito mellor, poñendo os cartos, poñendo máis cartos, vendendo máis aproveitamento. Eu creo que non, o que hai que buscar é o sentido común, a sensatez. Temos unha estación que resolve todos os problemas da cidade e sin hipotecar o futuro desta cidade introducindo aí un gran centro comercial. O PSOE pedirá no Congreso dos Deputados a través dunha proposición de lei que Santiago teña, dixo Paco Reyes, a intermodal que merece. Por certo que a reunión coa ministra de Fomento trouxo, ademais, novas con respecto ás obras do túnel de Conxo. Dende Madrid comprometeronse a aprobar en breve un novo proxecto que ten que ver coa humanización da parte superior da rotonda. Os veciños da zona levan reclamando dende un principio que se aproveiten espazos para os cidadáns e que se facilite a conexión entre as dúas partes do barrio. O compromiso por parte de Fomento é ter o proxecto en 15 días e iniciar a licitación antes de un mes, mes e medio. Sí que hai unha proposta con unha rotonda circular moito máis pequena que a que había no proxecto inicial, moito máis pequena, incrementando o espazo de disfrute cidadán, o espazo público nos entronques das rúas e, sobre todo, con un tratamento de pasos de peóns que faciliten o cruce, que faciliten e marquen o Camiño de Santiago, que faciliten a comunicación entre as distintas partes. Falamos da intermodal, tamén do túnel de Conxo e hoxe quixemos coñecer que pensan na rúa de facer de Santiago unha cidade máis peonil e que o goberno de Compostela Aberta xa reiterou en varias ocasións a súa idea dunha cidade máis para as persoas que para os coches. O goberno local marcouse como obxectivo dende un principio reducir o tráfico rodado no centro urbano e que Compostela Aberta aposta por unha cidade máis peonil. De feito, xa hai meses que o concelleiro de Espazos Cidadáns, Jorge Duarte, anunciaba a idea de menguar o paso de vehículos pola rúa de San Pedro e de recuperar para o uso dos cidadáns as zonas periféricas do centro histórico. Ademais, o executivo de Martiño Noriega vende anunciar a eliminación de prazas de aparcamento en varias rúas da zona bella e da Almáciga, polo que comprobamos os composteláns non ven con malos ollos as medidas do goberno local para facer da capital galega unha cidade máis cómoda para os peóns. Non obstante, tamén lles preocupa a falta de aparcamentos e parkings próximos á cidade e piden unha mellora no transporte público. A min como estudante, pois gústame que sexa máis peatonal, pero é polo feito de que eu non necesito a lo mellor coller o coche para ir ao traballo e así. Entón, pois, pola miña parte, a min pareceme ben, a parte, non sei, toda a zona peatonal dalle outro aire aí á cidade, e o ser tamén turística, polo camiño e todo eso. Pero, bueno, sei que a xente que traballa e precisa do coche e tal, vai ter máis puntos en contra. A min pareceme que todas as zonas peatonales funcionan en todas as cidades de España e de Europa, pero sempre cando
primeiro lle busquemos un sitio onde meter os coches. Primeiro teremos que facer uns parkings e despois teremos que facer as zonas peatonales, non empezar a casa polo tellado. Yo creo que las ciudades históricamente estaban estudiadas para las personas, no para los coches y tal, que eso es muy posterior a cuando se construyeron. Entonces yo todo lo que sea facilitar la movilidad de los ciudadanos, pues estoy a favor. Si tenemos que dejar el coche un poquito más lejos y andar un poco, pues también nos viene bien para la salud. Tiña que haber un mellor transporte público con moitísima máis continuidade para que a xente poida ir pola cidade onde necesita sin necesidade de coches. O certo é que a mellora do transporte público urbano é outro dos retos de Compostela Aberta. Tamén hai que recordar que hai uns meses abriuse o aparcadoiro disuasorio da Ponte Pedriña, que se suma ao de Santa Marta. Iso sí, vese que aínda non é suficiente. En outra orde de cousas, o Concello vai recuperar pro mes de xullo a figura dos chaquetas vermellas. Trátase de voluntarios que prestarán información aos turistas en diversos puntos da cidade. Os turistas máis despistados terán agora unha axuda extra grazas ao servizo de chaquetas vermellas. Trátase dunha figura que xa funcionou dende 2004 a 2009 e que agora o Concello quere recuperar pro mes de xullo. Para cubrir estes postos precísanse 16 voluntarios maiores de 18 anos que percibirán unha dieta diaria de 23 euros. A súa función dende os puntos máis concorridos da nosa cidade, como Obradoiro, Praterías, a Rúa do Vilar ou a Quintana, será informar os nosos visitantes sobre as súas dúbidas, evitar colapsos arredor da catedral ou facilitar o coñecemento da programación das festas do Apóstolo. As persoas interesadas en participar deberán dirixirse ao Servizo de Integración e Participación Universitaria da USC ata o 17 de xuño. Outra tarefa importante, colaborar na xestión de fluxos nas rúas para evitar a masificación e o colapso das persoas aí nas inmediacións da catedral, suxerindo a través deste servicio tamén outros lugares para visitar, indicando onde se atopan os diferentes recursos turísticos da cidade, establecementos de hostelería, medios de transporte. Co obxectivo de achegar a danza aos máis pequenos, que se sentan autorrealizados e mesmo fomentar o traballo en equipo, chega unha nova edición, a 11ª, do certame Danza Intercentros. Será este domingo no auditorio. Varios alumnos de centros de secundaria de Santiago reuniránse o vindeiro domingo ás 7 da tarde na Sala Braje do Auditorio de Galicia para interpretar danza moderna, clásica ou moderna teatral. O espectáculo Danza Intercentros, cuxa entrada é gratuita, vai xa pola 11ª edición e ten como obxectivos primordiais impulsar a danza entre os cativos de 3 a 12 anos para que a vexan como algo cotiá. Ademais, para o concelleiro de Educación, Manuel Dios, a iniciativa axuda a que os pequenos se sintan autorrealizados e fomenta o traballo en equipo. Vense celebrando desde hai xa 21 anos e é un certame de teatro intercentros no que participan centros de secundaria de toda a cidade e que, sobre todo, está impulsando e promovendo o traballo no eido da danza nas idades comprendidas entre os 3 e os 18 anos. O concelleiro de Educación tamén aproveitaba para anunciar os obradoiros didácticos Compostela con Enerxía, que terán lugar na Sala Sargadelos ata o 18 de xuño. Haberá varias conferencias e talleres sobre o aforro enerxético e cada sábado estarán destinados especialmente aos cativos de entre 9 e 12 anos. Ademais de conferencias, para expertos, que son as que se celebran, hai todos os sábados obradoiros didácticos con alumnos dos colexios de Santiago e están sendo moi divertidos e é unha maneira de facer participar os alumnos na rehabilitación e na reflexión sobre a necesidade de vivir aforrando enerxía, contribuindo a que non avance o cambio climático, etc. E educación ambiental. Estas conferencias son gratuitas e precísase reservar praza previamente. E con isto damos xa paso á nosa axenda cultural, onde, como sempre, poden botar un ollo ás recomendacións para o seu tempo de lecer.
Hoxe saiu o sol en Compostela, pero imos ver como continuará o tempo nos vindeiros días. Información que recollemos de Meteo Galicia. Mañá venres Galicia continuará baixo a influencia dunha débil borrasca que manterá a inestabilidade atmosférica. Os ceos alternarán nubes e claros e xa pola tarde haberá máis nubes que deixarán chubascos con tormentas ocasionais. As temperaturas mínimas manteránse e as máximas subirán. O sábado non se agardan moitos cambios, pois os ceos continuarán parcialmente cubertos e aparecerán chubascos treboentos cara á tarde. As temperaturas mínimas van subir lixeiramente, mentres que as máximas sufrirán un moderado descenso. Os ventos soprarán frouxos do sur. O domingo teremos un día de inestabilidade atmosférica. Deste xeito teremos intervalos anubados con chubascos que irán diminuindo cara á tarde. As temperaturas sufrirán un lixeiro descenso e os ventos soprarán de compoñente sur, frouxos en xeral. Mañá venres en Compostela espertaremos con ceos que alternarán nubes e claros, pero logo cara á tarde virán as chuvias. As temperaturas baixarán lixeiramente e o vento será moderado do sudoeste. O sábado teremos chuvias que serán constantes toda a xornada. As temperaturas mínimas van subir e as máximas baixarán. O domingo non se agardan moitos cambios, pois de novo as chuvias serán as protagonistas. As temperaturas máximas e mínimas non van experimentar cambios e o vento soprará moderado do oeste. E con isto rematamos o noso repaso informativo desta xornada de xoves en Santiago. A continuación volvemos co preguntoiro, neste caso para falar do Obradoiro, do equipo de baloncesto que acaba de rematar a Liga Endesa. Acompáñanos un dos adestradores axudantes, Gonzalo Rodríguez. Con el volvemos de contado. Graciñas por atendernos.